Ben, imos dar comezo a esta sesión extraordinaria do Pleno da Corporación de Rianxo cos seguintes asuntos do orde do día, polo que empezamos, que é a renuncia dar conta da concelleira Adelina Cés Quintáns. Os puntos dos que se dá conta é tomar coñecemento da renuncia do cargo de dona Adelina Cés Quintáns, concelleira do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Rianxo, e remitir a certificación do acordo á Xunta Electoral Central ou efectos de expedición de credencial acreditativa de electos. Para cubrir a vacante sería Xosé Vázquez González, a seguinte na lista, ao que se fará o seguinte chamamento á Xunta Electoral Central. Non sei se alguén quere ter algunha palabra, senón eu sí que querería falar neste punto. Basicamente, creo que é unha persoa, Adelina Cés, que leva moitos anos ao servizo de Rianxo, ao servizo desta corporación. Son moitos anos de 19 de traballo en prol de Rianxo como concelleira, moitos como na oposición, moitos tamén como membro deste goberno, e como calqueira persoa que dedica normalmente dunha maneira, en moitos casos, desinteresada, noutros casos sí que tivo ocasión de ter algún tipo de dedicación, pero a maior parte do seu tempo foi entregado por cariño ao que é o pobo, o cariño que é tamén sentir tamén a política como un elemento que favorece a vida das persoas. Quería aproveitar este momento para que haxa ese saúdo a todo o tempo e a todo o traballo entregado por Adelina Cés en prol de Rianxo, en prol da súa parroquia en concreto de Asados, e desexarlle pois o mellor, que os camiños son sempre moi se cadra en algún momento, pois tamén retorna esta corporación, porque é unha persoa aínda nova, pero insisto, estamos falando dun traballo de 19 anos que non chegan todas as persoas ou non chegamos a poñer en prol do traballo do servizo público pois unha parte importante e sustancial da súa vida. Así que agradecerlle como alcalde ese servizo prestado ao pobo de Rianxo de tantos anos, e que, de alguma maneira, con esta renuncia deixa paso a unha seguinte persoa. E continuaríamos cos seguintes puntos do orde do día. O segundo sería unha declaración conxunta dos grupos da Corporación de Rianxo para a defensa do acceso á mesilla do sector mexilloeiro. Había un texto na orden do día que se introduciu, pero a proposta, unha vez falado co membros do sector mexilloeiro, trasladado tamén vía correo electrónico aos membros da Xunta de Portavoces, e sondeado un pouco que existe esa vontade de apoiar ao sector mexilloeiro por parte de todos os grupos, sería unha emenda que retiraríamos para introducir un texto diferente, pero no sentido inequívoco do apoio unánime da Corporación de Rianxo ao sector mexilloeiro, que se considera un sector clave e, polo tanto, da nosa xente que desexamos apoiar diante da problemática que está surxindo para a explotación da chamada mexilla. Primeiro votaríamos a inclusión na orde do día por tratarse dun pleno extraordinario que non leva dictames nestas propostas. Logo procederíase a esta emenda que se presentou por escrito por a alcaldía a ratificar a emenda, e logo a votación do texto. Habería 3 votacións coa emenda no caso de que a emenda prosperase. De acordo? De acordo. Entón, o primeiro que someteríamos a votación é a aprobación da introducción na orde do día desta declaración de apoio ao sector mexilloeiro. Votos a favor? Por unanimidade. Segunda votación, a aceitar
o texto da emenda que se quere... Sí, explico-a. Unha declaración de apoio ao sector mexilloeiro que presentarían os grupos políticos da Corporación de Rianxo xunto ao propio sector mexilloeiro deste Concello para someter a consideración do Pleno para debatir a aprobación esta declaración para a derogación do artigo 1312 do decreto 153/2019 polo que se regula a conservación e explotación dos recursos marisqueiros e das algas. Na exposición de motivos, non procedo a lela toda porque foi remitida, xa digo, por correo, a mesilla é absolutamente imprescindible e materia prima indispensable para o que calqueira campaña que teña a ver para o mexillón adulto destinado á alimentación da poboación. Temos que falar que na nosa ría, especialmente na ría de Arousa, boa parte do mexillón que se produce, que é de óptima calidade, elabórase ou trabállase nalgúna das 3.000 bateas, das que 2.000, para facernos un pouco tamén idea da dimensión que ten na nosa bisbarra, son especificamente na ría de Arousa. Desde hai 70 anos hai este traballo e as bateas poboan o que é a nosa ría. É algo sustancial, o ateiro precisa recolletar esta mesilla, é un traballo que se realiza nas rochas, non ten ningún outro interese económico ou comercial, sirve especificamente para que poida engordar despois nas cordas, nas propias bateas dentro da ría, un traballo, polo tanto, que leva anos e anos, décadas, elaborándose da mesma maneira, e que calqueira movimento nese sentido altera e pon en perigo a posibilidade da produción. Nos vamos a estar, como corporación, evidentemente, a carón da xente que é un sector productivo sustancial e fundamental para o que é o traballo, para o que é a economía da nosa comarca, e vimos estar a carón deles como corporación e desexamos que quen teña potestade para ditar normas que se revise os acordos dados nos últimos tempos para retornar á situación que había prácticamente hai uns anos, donde os únicos que tiñan interés eran os seus, entendo que, lexítimos colleitadores, que son os bateiros e o sector mexilloeiro, porque, como repito, non sirve senón para que as cordas do mexillón das nosas bateas teñan a posibilidade de produto para que se engorde e se elabore o que hoxe é o noso ouro negro. Nesta declaración pediríamos aos grupos políticos da Corporación de Rianxo e o sector mexilloeiro 2 puntos. O primeiro, pedir a retirada por parte da Consellería do Mar da normativa recentemente aprobada, especificamente o artigo 1312 do decreto polo cal se regula o réxime de conservación e explotación dos recursos marisqueiros e das algas por consideralo letal para o sector mexilloeiro. E o segundo punto, que sería solicitar que, unha vez atendido o punto anterior, retirada dese artigo 13.2, que se convoque aos interlocutores válidos do sector mexilloeiro para analizar a situación creada por mor dos cambios realizados na normativa de extracción de mexilla e crear entre todos un punto de encontro respetuoso e sostible para garantir con xustiza e equidade a viabilidade e sustentabilidade dos intereses de todos os afectados. Este sería a declaración que sometemos a consideración da corporación para que tamén exprese o seu apoio a esta declaración conxunta. Cedo a palabra voceira de Cidadáns. No pleno do 25 de xullo, o Grupo Cidadáns xa presentou unha moción de defensa en acceso ao recurso de extracción da mexilla, na que todos os grupos que formamos a Corporación Rianxeira votamos a favor. Non piden subvencións, só piden que non sean tratados como criminais. Agora vai presentado conjuntamente por todos. Unha vez máis, demóstrase que en algo estamos de acordo, independentemente das nosas ideas políticas. A veces se baten nas portas. Mas que nada polo ben dos nosos veciños e polo ben de Rianxo, porque Rianxo sen o mar non é nada. Gracias. Voceiro de Rianxo en Común. Grazas, alcalde. Nos
en tanto que se trata dunha declaración conxunta dos grupos, pois remitímonos ao texto que nela se recolle e dende aquí pois transmitímoslle todo o noso apoio ao sector do mexillón, un sector do que viven moitas familias deste municipio dunha maneira directa ou indirecta. O problema existente que están sufrindo non foi xerado polos traballadores e polas traballadoras do sector, tampouco foi buscado, todo o contrario, piden unha solución e esa solución non lle toca a outros que emprendela que aqueles que xeraron o conflito que están na Consellería do Mar. Así que todo o noso apoio ao sector e votaremos a favor, evidentemente. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Voceira do Partido Socialista. Boa noite a todos e a todas. Nós tamén, por suposto, estamos de acordo, mostramos o apoio ao sector mexilloeiro, porque realmente se lles falta a semente, pois non poden producir o mexillón. Eu estou de acordo con a voceira de Cidadáns que o mexillón é importante para Rianxo e para todo o mundo, porque todo o mundo come mexillón e se non teñen semilla para poñer nas súas cordas, pois non poderemos suministrar, non se poderá suministrar o mexillón ao resto do mundo que o consume. Parecenos que, como todos os conflictos, deben de xuntar aos actores implicados que teñen os seus intereses ali e dende este sector e dende esta declaración institucional que nós estamos a facer de apoio, pois facemos fincapé en que busquen a solución, porque, como di Sara, non é un conflicto que aparecerá agora de novo, senón que xa se estaba vendo ver e non se puxo todo o que había que poñer. Pedimos que se resolva da mellor maneira posible, porque ningún sector ataca a outro e simplemente queren seguir podendo colleitar cando necesitan a semente para poñer nas cordas e producir o mexillón bo que sale de Rianxo. Nada máis. De acordo. Partido Popular. Nós evidentemente tamén imos apoiarlo, pero tal como dixo o voceiro de Cidadáns, xa apoiamos unha ocasión, podemos apoiar outra vez, penso que a primeira vez xa obviaba a segunda, pero penso que como ben aporta este punto, a situación hai que sentarse as tres partes. Si as partes non se sentan de forma conxunta, vamos a seguir co mesmo conflito igual. Rianxo é unha parte económica que é básica e fundamental. Evidentemente, hai que apoiala e hai que seguir con elo. Por lo tanto, nós imos apoiarlo, evidentemente. Pero teñen que ser eles os que decidan se queren seguir co mismo ou non, pero non se poden levantar uns e sentarse outros. Sí. Bueno, como xa se dixo, estamos diante dun aspecto, dun sector económico que é estratégico e que é fundamental, no que é a zona na que estamos nós, nas Rías, pero a nivel galego tamén é estratégico e importante. Entón, efectivamente, sin perxudicar a ninguén, eu creo que o asunto que ten que garantir é que este sector teña garantido digamos, aqueles elementos que son imprescindibles para a produción. O que non é concebible é que a produción do mexilón e toda a actividade económica que hai ao redor das bateas, das conservas, etc., este na súa nacencia dun xeito tan frágil. Eso non pode ser e corresponde, por suposto, á Consellería Asunta garantir que a produción do mexilón non dependa desta situación, digamos, tan precaria de decir, pois podo ir a coller mesilla ou non podo. É que se non podo ir a coller mesilla, para que sirven as bateas e todo o que ven despois. Entón, eu creo que non é tanto, por suposto, que teñen que poñerse de acordo os sectores, pero é responsabilidade da Consellería garantir que este sector teña garantido eses elementos para poder producir. E non é, na miña opinión, non é moi concebible que isto non este arransado, que isto non sexa unha preocupación primaria da Consellería da Consellería afectada, que é a Consellería do Mar, non?
Creo que non é moi concebible, dado a importancia económica, a importancia laboral, a importancia social que ten todo o sector do mexilón, non? Entón, nada máis, ratificar desde logo todo o que se di na moción, pero a vez urxir e chamar a responsabilidade. Creo que isto é unha necesidade de chamar a responsabilidade á Xunta. Nada máis, moitas gracias. Proposta. Sí, ratificaríamos a proposta que acabamos de... Votouse a emenda que explicaron todos e agora ratifícase que se quere adoptar acordo coa emenda incluída. Ben, ratificaríamos entón, polo tanto, este acordo con esta emenda incluída que sustitúe a presentada con anterioridade por escrito. De acordo? A que dei conta pois, neste mesmo pleno. Votos a favor, entón, por unanimidade, o respaldo ao sector mexilloeiro para a extracción da mexilla. Ben, o seguinte punto de orden do día é a ratificación dun acordo da Xunta de Goberno Local para presentar unha solicitude dunha subvención á Consellería de Emprego e Igualdade para o Programa Integrado de Emprego do Concello de Dodro 2021-2022. Básicamente, ven esa ratificación por canto os prazos que hai para presentar ás veces as subvencións son cortos e cando ten que ver incluso coa implicación de outros concellos, pois non dá moito pé a ter no mes escaso que hai de traballo, unha vez aparece a solicitude de subvención, preparación de toda a documentación, preparación dos informes, posta en común entre diferentes concellos, etc., non dá pé a que haxa a posibilidade de xuntar comisión, máis logo leválo ao pleno. Non esa é un pouco a razón que hai. Evidentemente, o ideal sería que pudese vir directamente ao pleno, pero xa digo, en ocasións é máxime, cando é imposible ou afecta, neste caso, unha subvención como é o Programa Integrado de Emprego que afecta a 4 concellos, pois non é posible. O Programa Integrado de Emprego é un programa que implica a formación de 100 persoas, 100 persoas do ámbito de Rois, Dodro, Padrón e Rianxo, que por primeira vez nos sumamos a isto, e que consigue tamén unha axuda de 250.000 euros que foi outorgada pola Consellería no transcurso da súa tramitación. O ano pasado intentárase con algún concello máis, Valga, Cesures, non fora posible, e este ano, pois Rianxo, Padrón, Rois e Dodro, conseguimos, pois sí que, elaborar un programa merecente desa aprobación. Hoxe traese a ratificación dun acordo á Xunta de Goberno Local, efectivamente, suliñando nós mesmos que sería desexable que pudéramos traelo, pero que, ás veces, por tempos e urxencia de presentación das propostas, non dá pé a podelo facer. Non conleva a chega económica do Concello, o custe integral desta actuación con fondos estrictamente da Consellería, de ningún dos outros do Concello, e, de alguma maneira, o que está suliñado na proposta é que sería o Concello de Dodro, e desde a súa alcaldía, quen, de alguma maneira, actuaría como coordinador deste programa. O que se trae a ratificación da resolución da alcaldía 696, nos términos indicados da mesma, é remitir este certificado ao Concello de Dodro, para que, a súa vez, o traslade e forme parte do expediente que remitirá a Consellería. Ten a palabra a voceira... Perdón, primeiro a votación da inclusión. A inclusión. Votamos a inclusión, votos a favor. Pasaríamos entón a facer a exposición. Ten a palabra a voceira de Cidadáns. Grazas, alcalde. Nós tamén imos apoiar a proposta, outras veces falando de outros
outros programas de emprego ou de outras cuestións similares, temos mostrado certo escepticismo, non? Coa capacidade de inserción laboral real deste tipo de programas. Penso que, honestamente, deberíamos quizás un día facer unha reflexión sobre esta cuestión e ver nos anos que levamos levando a cabo programas semellantes, pois cal foi a capacidade de inserción e, ademais, cales foron os mellores obstáculos e tratar de remediálos, non? O que figura na proposta, no caso de Rianxo, esas 25 persoas que se atenderían con un objetivo de inserción laboral do 37% serían aproximadamente 15 persoas as que pasarían a ter emprego ou terían mellores perspectivas de acadalo unha vez superado o programa. Sería desexable, pero dificultoso en todo caso. En calquer caso, o dito nos apoiará a proposta. Esperamos que o programa conte coa subvención necesaria, non como o ano pasado, que se non lembro mal non puido seguir adiante porque a política da Xunta de Galicia neste aspecto é financiar a entidades privadas para que sexan elas as que poñan a andar programas semellantes, non? Entón, mellor nas institucións públicas. Nada máis e moitas gracias. De acordo. Voceira do PSOE. Nos vamos a apoiar tamén a proposta, por suposto, porque nos parece que participar nese programa pois é axudarlle a persoas de Rianxo a mellorar a súa empregabilidade e a facilitarlle a súa inserción laboral. Decir, ademais, que os interesados, pois, que estamos xa no prazo nestes días, pois acabando de seleccionar a xente interesada ou que pode ser candidato a participar neste programa, e que creo que é a data do 21 deste mes cando remataría se cubren as plazas. Son 25 posibles plazas ou a mellor máis, se en algún concello pois dos outros non acadaran a cantidade que lles corresponde. Eu animaría a xente que non teña traballo ou que queira reciclarse con outra formación, pois é unha oportunidade boa. E nada, esperemos que isto dé como resultado a inserción laboral se pode ser máis do 37%. Nada máis. De acordo. Voceiro do Partido Popular. Sí, nós, evidentemente, imos apoiala. Como é consciente a señora Tenente de Alcalde, nós apoiamos desde o principio, con os movimentos, como ben sabe ela. Penso que a Xunta, non sei como refire o voceiro de Rianxo en Común, por visto ten culpa de todo neste mundo. Pero, nos vamos tirando e vamos sacando cousas. En este momento, perdone, pero me parece que se foi o ano pasado non se conseguiu a subvención suficiente, foi porque se presentou fora de plazo. De acordo? Entón, nós, como ben dixen antes, vamos a seguir apoiando. Voceiro do BNG. Nós tamén imos apoiar. Nós tamén participamos do que se dixo desde o portavoz de Rianxo en Común a respecto da eficacia dos programas de inserción. Efectivamente, teñen dificultades, pero, son os instrumentos que temos e somos os instrumentos que as administracións públicas, neste caso os concellos, podemos manexar, e creo que debemos facer uso deles a pesares das súas limitacións, non? Que as limitacións non están posiblemente tanto nos programas como despois na propia realidade laboral, non? A propia realidade laboral non absorbe todo, e non absorbe ademais na calidade na que debera, non? Con empregos de calidade, pero eso xa non digamos, afecta ou vincula directamente ao propio programa en sí. O programa de formación, ademais, ten o valor de que vai dirixido a aquelas persoas con máis dificultades de inserción polas súas situacións persoais, polas súas situacións particulares, polo que sexa, está dirixido a esta poboación, e eu creo que é tamén unha obriga axudarlle a que efectivamente teñan ferramentas para poder integrarse laboralmente. Eu creo que é, digamos, especialmente responsable que nos apoyemos e axudemos estes programas. Compartindo o que se expón desde Rianxo en Común, que efectivamente a eficacia deberá ser maior,
Pero, bueno, despois tamén está o que decía antes, de mellorar tamén o propio mercado laboral, a propia normativa laboral que ora se está debatendo, e, bueno, é unha cadea. A formación é unha parte e a empregabilidade é outra parte. Nos apoiámoslo. De acordo, sí que quería matizar que o do ano pasado sí que estivo en prazo. O que non acadou foi por algún tipo de puntuación que de algún xeito tamén se corrixiu este ano, introducindo un pequeno nesgo en favor dun perfil determinado de persoas de formación que nos axudou a sumar máis puntos nos baremos de consecución este ano dese obradoiro de emprego. Eu teñolle, igual que o ano pasado, a valoración que se fai desde o Concello de Dodro, o ROIS, é de que ten unha ampla inserción, basicamente porque a formación realízase dentro de empresas existentes na propia comarca. É dicir, hai moita formación faise dentro do propio ámbito laboral, que é unha das cousas que ás veces esa distorsión que hai mundo laboral, mundo de formación, hai unha separación, neste caso busca que se integren e hai un alto índice de formación, como en algún outro programa nos que temos participado. Por exemplo, unha das últimas escolas talleres, só lo poño como exemplo, que se fixo foi alrededor de desbroces e de traballos forestais e prácticamente foi rematar o curso e varias empresas do sector viñan preguntar por aquelas persoas que se formaran, pero claro, tamén buscaban que estuveran formadas, pero tamén tuvesen unha certa actitude ou aptitude para o traballo. Iso tampouco se pode conseguir, cousas que é difícil de conseguir, pois ás veces con programas de formación. Igual podes ter moita formación teórica ou moita formación práctica, pero non ter vontade de introducirte nun sector. E ese, nalgún caso, sí que foi o elemento de hándicap, porque se máis houbera, con aptitudes, con atitudes e con vontade de traballar no sector, pois máis entraría nalgún dos espacios. Outras veces, efectivamente, pode haber esa outra distorsión ou facer así. Pero, bueno, non é este caso, xa digo, que está moi centrado en empresas concretas e formación concreta en empresas do que podería derivar unha introducción no mundo laboral bastante cercana, non? Entón, procedemos á votación e a ratificación desta resolución e a remisión do certificado de acordo ao Concello de Dodro. Votos a favor dos puntos, por unanimidade tamén. Ben, e por último, sería o nomeamento dos representantes do Concello de Rianxo na Comisión de Seguimento do Acordo do Convenio de Colaboración coa GAPS. Vamos votar a inclusión na orde do día. Votos a favor, unanimidade tamén. Por si non se lembran ou recordalo un pouco, basicamente é nomear as dúas persoas representantes do Concello de Rianxo. Existe un convenio de colaboración que no seu día, se non lembro mal, ano 2018, asináramos para que os procesos selectivos que teñen que ver coa policía, a través dun convenio que houbo entre FEGAM, Concellos, Academia Galega de Seguridade e a Xunta de Galicia, pois a selección dos corpos locais de seguridade podíase ascribir á Academia Galega de Seguridade. No seu momento tomáramos o acordo de que así fora, razóns pois de rapidez, de limpeza e obxectividade do propio convenio, pois fixo así, e nos últimos anos, persoal auxiliar da Policía Local, a última persoa incorporada como Policía Local foi a través deste convenio, e a vontade é seguir mantendo o convenio, ratificalo o acordo, pero hoxe o que ven estrictamente, falaba esta introdución para remarcar o convenio no que nos inserimos, sería nomear as persoas da Comisión de Seguimento, que sería o primeiro, eu mesmo como alcalde, Adolfo Muiños, e a tenente de alcalde como segunda persoa que me sustituiría nesa comisión de seguimento. E esta é a proposta. Entón, ten a palabra voceira de Cidadáns. Voceiro de Rianxo en Común. Voceira de PSOE. Nós tamén aprobamos. Voceiro Partido Popular. Nós imos a Ester.
Sin nosa impresión danos a cuestión de que tamén pode vetar en alguna forma a cuestión de promoción interna do propio corpo de policía local. Ben, representante Benegal. Sí, nos apoyámoslo, creemos que é un sistema bo, obxectivo, e sin dúbida apoyámoslo, e incluso desexamos que se estendera a outros postos e outras funcións, pero o que está, desde logo, apoyámoslo. E pedimos que se renove, claro. De acordo. Abstencións? Votos a favor? Pois remataría así a sesión con este apoio. Vale, entón agora vou dicirlle a algún membro da directiva dos grupos que deben estar agardando para que suban e poidamos ter unha foto, por así decirlo, de respaldo ao sector. Vale, para quen queira ou para quen o desexe. Xa se retira. As 20, que hora é? 20:33. Ponedlos aquí, quitaos. Hola. Hola. ¿Cómo nos ponemos? Vine para aquí atrás. Ahí atrás.
Tito, sacas... Ben, de alguma maneira, trasladábamos a todos, estamos aquí representados todos os grupos da corporación, os grupos por unanimidade apoiamos un texto conxuntamente por unanimidade que foi votado na Illa, foi votado en Boiro e aprobouse sin ningún tipo de discusión. Reflexionamos todos evidentemente en favor do dereito inexcusable de recoller a mesilla pola parte do sector mexilloeiro e pedimos, están os dous puntos que se aproban, que o primeiro é a derrogación dese decreto que impide o acceso á mesilla e o segundo punto que había é o de unha vez retirado que procedamos a Consellería a sentarse co sector. Eses son os dous elementos que se aproban, xa digo, absolutamente por unanimidade. E estou seguro de que a corporación, para calqueira tipo de movimento que se queira facer, ou chamado diálogo ou defensa dos vosos intereses, a corporación de Rianxo vai estar apoiando ao voso sector, aínda que poidan vir outras cofrarías facer outro tipo de chamamentos ou outro tipo de declaracións, o Concello vai defender o voso sector, porque consideramos unha parte sustancial, fundamental e a razón de ser dos concellos da Ría. Así que eu creo que expresamos un pouco o apoio de todos. Aquí está Partido Popular, Cidadáns, Partido Socialista, Bloque Nacionalista Galego, Rianxo en Común, todos xuntos en favor do sector do mexilloeiro. Ese é un pouco o que queremos trasladar.